O Concello de Barbadás é o primeiro en sumarse á iniciativa impulsada por Viacua para a detección e prevención de situacións que poden ser tratadas como de pobreza enerxética e vulnerabilidade económica. Deste xeito, Viacua creará unha bolsa social que permitirá ás familias en situación de crise afrontar o pago das facturas do suministro de auga. Unha actuación que, ademais da súa vertente social, tamén supón un compromiso medioambiental importante. Viacua, desde sempre, veu adoptando unha actitude proactiva e de colaboración co Concello na detección de prevención de situacións que poden ser susceptibles de ser tratadas como pobreza enerxética, insisto, na vulnerabilidade económica. E tamén na identificación das persoas que se atopan nesta situación. Dicir tamén que, ademais de que repercute directamente nos servicios sociais do noso Concello, nas persoas que se atopan en situación precaria, e vulnerables económicamente, esta actuación supón unha aportación á mellora do medio ambiente, un compromiso medioambiental moi importante, xa que supón un aforro de auga, menos emisión de CO2, reducción de residuos e menos consumo de elementos naturais. Que ten dúas vertentes, unha vertente social para aplicar aqueles aforros que se van ter por non ter a factura en papel, pero tamén de sustentabilidade e de protección ao medio ambiente. E o que pretendemos dende Viacua é polo ano 2020 ter todos os servicios con facturas en papel. Isto implicará unha reducción en emisións de CO2, de protección ao medio, en tala de árbores, en emisións ao medio ambiente, moi importante, pero sobre todo porá á disposición dos concellos un fondo social que será o 100% do aforro que teñamos desta iniciativa de facturas sin papel, que penso que é moi importante. Con esta colaboración, o Concello de Barbadás busca dar un paso máis na liña de axudas ás familias con problemas económicos, un eido no que as empresas suministradoras xogan un papel importante.